presenza e darvos as gracias por estar preocupados polo conflito da justiza galega, que verdadeiramente é un conflito moi importante. Nada, comentarvos que onte convocouse o comité de folga, asistimos, 4 forzas sindicales, estaban invitadas a 7 forzas sindicais. Hoxe continuamos con este comité de folga, intentando darlle solución a un conflito, intentando consensuar unha postura o máis adecuada para todos, e para que sea tamén adecuada para a Xunta de Galicia, para que nos convoque unha mesa de negociación, e tentar darlle salida a este conflito o máis axiña posible, por responsabilidade e por coherencia de cara aos traballadores, de cara á ciudadanía, e de cara a este conflito que xa leva un montón de días, xa non me lembro moi, se son 80 e pico días, unha auténtica barbaridade. E nada, que a Xunta de Galicia se digne a convocarnos, o sea, repito, o máis axiña posible para darlle salida a este conflito. Tamén anunciar que as restantes forzas sindicais están invitadas a vir aquí en calquer momento que o acorde. Sabedes cal é un pouco a posición, que información tedes do resto de sindicatos? En principio que se está valorando ou se te dicía que... Bueno, nós non vamos a entrar en valoracións, nin en críticas, nin en virtudes das restantes forzas sindicais, e les sabrán o que teñen que facer como forzas sindicales que son. Se a Xunta está disposta a negociar de novo, valorades o paro da folga ou facer un alto, digamos? Evidentemente, se a Xunta de Galicia se senta a negociar o máis axiña posible e ben con vontade negociadora e con vontade de chegar a un acordo digno, o comité de folga, polo de agora, comprométese a suspender a folga mentre estemos en negociacións. É importante unha cousa, é importante unha cousa, decir que esta nova unidade sindical formada por 4 sindicatos, os 2 mayoritarios por Estaje e por CIGA, amplía todavía a forza deste comité, porque o anterior comité representaba pouco máis do 55%, este comité actualmente é prácticamente o 66%, é dicir, que unha representación moi importante dos traballadores. Se a isto engadimos a forza do novo comité, engadimos as cargas de traballo que hai nos xulgados, comentábamos onte, máis de 22.000 suizos suspendidos, miles de actuacións paralizadas, evidentemente non queda outra, pero por responsabilidade tanto nosa como da propia Xunta de Galiza, que convocarnos e chegar ao final do conflito. Creo que o luns facemos 3 meses de conflito, é algo absolutamente histórico no bo e triste no malo, que é provocar que a ciudadanía este sin un servizo vital e esencial recoñecido na Constitución española. Pero para negociar, a verdade é que negociar un documento, o que se meteu a votación non servirá, imagino, por eso estades aquí, e ten que haber un novo documento que ten que afectar de alguna forma a negociar a Xunta, vamos. Agora mesmo que estamos consensuando precisamente un novo documento, unha nova proposta, en base precisamente aquela que habíamos presentado unánimemente no 18 de abril, no seo da negociación coa Xunta. Estamos consensuando ahora mesmo entre os 4, se viñeran máis forzas sindicais entrarían tamén no consenso, se é posible, estamos deseando que veñan, sinceramente. Estamos unhas novas propostas, precisamente para que sean asumibles por ambas partes, que melloren o que temos agora mesmo, ese documento rechazado polo colectivo, e ao mesmo tempo que consideramos que poden ser asumibles pola Xunta. O que queremos, en definitiva, é acabar cun acordo que mellore o que temos, porque foi rechazado, pero ao mesmo tempo que sea asumible pola Xunta e que termine co conflito cando antes. Entendo que os cambios van, sobre todo, destinados á parte da cláusula de revisión e ao plan de recuperación do traballo, non? Son dúas cousas importantísimas, non? A cláusula de revisión, que nos garantizaría que a partir do ano 2020, ou desde xa, seguramente, máis cartos, e que este posible acordo non teña fin no ano 2020, sino que se prolongue no tempo, e a cláusula o plan de recuperación do traballo, para que chegue a todos os funcionarios, que se recupere precisamente aqueles funcionarios que teñen carga de traballo por motivo da folga, porque o que non foi a folga, desde logo, non ten carga de traballo, porque teóricamente está ao día. Que garantice tamén que todos os expedientes paralizados se van a poñer ao día, a actualizar, tanto para a ciudadanía, sería un bo para a ciudadanía e para os propios profesionais, que verían como ese parón por culpa da folga se actualiza en cuestión de uns meses. Una cosa, con la renuncia de ayer de comisiones, ¿el se queda con seis o eso se...? Descoñecemos a posición de Comisións Obreiras. Oficialmente non hai nada, o único que coñecemos é por os medios de comunicación, cando chegue no seu momento ao
lugar pertinente, pois poderemos valorarlo. Mientras tanto, non é máis que unha información. De todas formas, o dixo antes o compañero Julio, nós esperamos que se asesa hoxe ou mañá todos os sindicatos participen de maneira activa para lograr un acordo. Sería triste que todos os sindicatos que empezamos este conflito acabáramos o 66% cando podemos acabar o 100%. Creo que eso é a finalidade de todos e ademais os traballadores agradecerán. Queremos que as propostas que poden salir de aquí, que ahora mismo estamos intentando consensuar, van ser asumibles tamén, poden ser asumibles precisamente por o resto dos sindicatos para poder defenderlas na mesa no momento que nos chamen ou na negociación. Non son nada extrañas, non son raras para que non se poidan defender por os sete. Inda que hoxe non estén aquí, pois seguramente poderían ser defendibles, porque é algo do que dentro das reivindicacións simplemente unha proposta un pouco máis elaborada a hora de que sea atractiva para a Xunta. Vale, gracias.